Benvidos a Santiago, si. O certo é que hoxe moitos de nós, ou a inmensa maioría de nós, levamos media vida no móvil, pero ás veces as cousas máis sinxelas supoñen pois un verdadeiro trauma. Estou pensando, moitas veces eu quero saber, si, depende tamén do tamaño do móvil, claro, pero quero saber se un centro comercial está aberto un domingo, ou se non está aberto un domingo. Bueno, pois teño que abrir a aplicación de internet, de aí buscar a aplicación de Google, en Google poñer. Bueno, pois todo isto, este home que está aquí ao meu carón, xa o ten solucionado e fai que a nosa vida, sobre todo o que se refire en Compostela, vai a ser moitísimo máis fácil. Antonio González, benvido. Hola, benvido, gracias. Ti eres un dos responsables, o responsable de App Santiago, Sí. non? De App Santiago, Eso. que é unha aplicación para dispositivos como son móviles, tabletas, centrada nesta cidade. Sí, é unha aplicación feita para Santiago, dentro do grupo de App Ciudad, que é un grupo onde se centraliza, pero logo desarrollanse aplicacións específicas para cada cidade. Entón, casi, primeiro podríamos empezar a falar de App Cidade, Sí. que App Ciudad, que é o que se chama, non? App App Ciudad, Sí, bueno, a cidade por se a traducción nosa, a App Ciudad, traducción pero que App Ciudad, aínda que se desenvolve en diferentes ciudades de toda España, é digamos, é a unha... columna vertebral, é un Sí, pouco pero é a galega. central. Perdón. É galega. Non, bueno, ten capital galego, sí, naceu En capital galego. En Galicia, sí. Eso te apoya que si puxamos, si os galegos puxamos algo, Sí, por supuesto, ten sí. algo de capital De galego. capital galego. Entón, App Ciudad, Cando menos a dirección é de Galicia. claro, a App Ciudad encarga, o sea, ten aplicacións en diferentes cidades. Sí. E unha delas é Compostela. Unha delas é Santiago, App Santiago. Ajá. E que ofrece a App Santiago? Pois moi ben o que resumiches na presentación. Englobar todos esos servicios que demandamos moitas veces e que temos que hasta ahora buscalos en diferentes E que eu poñoche ese exemplo, porque ese exemplo real é de hoxe é domingo, abrirá tal centro comercial. Non me apetece ir andando. Sí, o Vou que hai mirar- dentro dese centro Sí, comercial. vou mirar a liña de autobús. Eso supón, se non me vou a un ordenador, estar mirando 4 cousas diferentes ou Exacto. buscando en Google 400 cousas diferentes. Sí, hasta ahora hai aplicacións moi ben desarrolladas, por exemplo, a nivel de restaurantes, hai moitas aplicacións que nos dan moitísima información. A nivel de cultura tamén hai algunha cousa, exacto. non? Dai para aplicacións moi boas pois para a información do tempo, a información sobre a cidade, puntos interesantes. Entonces, un dos problemas que tiña fai uns anos cada vez que viaxaba a unha cidade era que sempre trataba de buscar información nesa cidade na que estaba. Entón, cando chegaba a unha cidade, intentaba buscarme as aplicacións que me dixeran que sitios a visitar, que cousas tiña cerca, que restaurantes me recomendaban, e tiña que andar instalando 4, 5, 6 aplicacións. Claro. Que se pensou en App Ciudad? Todo eso agrupalo a unha única aplicación. Entón, abrindo App Santiago, no caso de Santiago, pois vou a ter a información de hoteles, de hostales, de restaurantes, de farmacias de guardia, as que me quedan, sitúame xeográficamente o móvil nese momento e pode indicarme as que teño máis cerca, os horarios que teñen, chamar a taxis, mirar a información sobre as empresas que están, un restaurante, por exemplo, podo chamar directamente dende a aplicación. Sí, non tens que andar daquilo de copiando, apunta, pegando, claro, nada. apunta, claro. Podo chamar directamente desde o móvil, con un clic, podo enviar un correo, facer unha reserva, informarme, ver a súa carta, os horarios, facilitarnos un pouco toda esa información que necesitamos día a día. Claro, o problema de este tipo de aplicacións en Compostela, digo, Sí, o sea, sí. pregunto, é non caer na tentación de facer algo exclusivamente ou algo do que disfruten os turistas máis que a xente de aquí. Non, é todo o contrario, está pensada para englobar os dous ámbitos, tanto ao usuario diario que vive en Santiago, que ven a estudiar a Santiago, que se pasa boa parte do ano en Santiago. Pois a ver, os estudiantes, en que lle pode axudar? Pois en promocións que hai exclusivas para estudiantes a través da aplicación. Hai promocións exclusivas sí, para estudiantes? Hai promocións en xeral, promocións que van enfocadas e van exclusivas ou que lle van a interesar ao Sí. estudiante neste caso. Hai información pois sobre copisterías, sobre bibliotecas, sobre puntos de interés, axenda cultural, axenda que hai diaria, etcétera, etcétera. É dicir, que hai un amplio
abanico de cousas que lle poden interesar. Supoño que esta aplicación levaría moitísimo máis traballo que outras de outras cidades, non sei, tampouco fai falta que mo contes, pero me refiro a dende Bueno, fora o todo diferente que engloba, porque estás falando dos estudiantes, sí. por exemplo, estás falando de hostelería, pero que sería máis o referente a turismo, pero tamén hai outra parte Sí, fundamental que é o Camiño de Santiago. por exemplo, exacto, temos un A eso me refería, un non? apartado dentro da aplicación que está enfocado ao Camiño de Santiago, que este ano a primeira etapa vamos a facer dende Melide, vamos a cubrir o que a entrada, digamos, de Santiago, Melide hasta Santiago, para cubrirla ben, donde vai a ter o peregrino información pois, dos puntos de Como que interés. este ano ides, Sí, explícame sí, eso. porque toda a información vamos a, digamos, a crear a primeira ruta, a primeira parte, porque toda a información que se agrega a esta aplicación está contrastada, es decir, visitamos as persoas que están anunciadas, O sea, ides facer o contrastase. camiño. Sí, sí, claro, hai que facer o camiño, hai que descubrir que Claro. rutas hai, porque aparte outra das partes que ten, por exemplo, rutas, podemos ter rutas programadas e seguilas, pero é dar a información de primeira man, é dicir, onde está situada as farmacias que hai en cada punto do camiño, onde hai os restaurantes ou as cafeterías que teñen menús para peregrinos, é dicir, todo un servicio que vai a topar o peregrino que lle vai ir axudando, pero como queremos facer ben, este ano vamos a traballar a primeira etapa que vai ser Melide de Santiago. Ai, que isto é moi importante, claro, que levamos un cacho falando Antonio e máis eu e non lle preguntei o máis importante, que todo o mundo estará pensando na casa, que prezo ten isto? O descarga da aplicación é totalmente de balde, tanto en Android como en iOS, en dispositivos de iPhone, é totalmente gratuita. É totalmente de balde, co cal todo eso pode estar no seu teléfono móvil ou na súa tableta, simplemente ten que entrar ou no Google Market, creo que se chama, Sí. algo así, ou no Google Play ou no App Google Store. Play ou no, ese efectivo, Google Play, non é Google Market, no Google Play ou no Apple Store e aí buscan App Santiago. Sí, App App Santiago, Santiago, Santiago App, tamén E a baixa. entrando vía web en www.appsantiago.es. Por que tamén... dicías, perdona que Sí. interromper, por que dicías, que o mellor non foi nada e estou como buscando o significado de cada palabra, por que dicías o de descargar a aplicación non ten ningún custe? Sí, non, de balde, é dicir, a aplicación Claro, pero despois o algo- usuario é totalmente gratuita para que a poda utilizar Claro, e despois o disfrutar. gasto é se vostede chama un restaurante e contrata unha cena, Se claro. un restaurante quere ter as súas Claro. digamos, as súas promocións, Claro, pero eso xa é etcétera, outra eso xa é historia. un apartado que Eso xa- vai a través claro. dunha línea comercial. Claro, eso e xa é que outra non ten nada historia, que non, ver, estamos exacto. falando, non o que estamos falando agora, isto claro, isto ao final é unha empresa e necesitan ingresos, Sí, lóxicamente. temos a mala costumbre de comer cada día, Claro, por tanto, hai que... lóxicamente, entón, señores restauradores, se queren formar parte das novas tecnoloxías e estar aí nos tempos, pois o que teñen que facer é formar parte de App Santiago. Pero este é outra historia. O que falaba era de usuario. O usuario na casa, no seu dispositivo móvil, isto non lle ten ningún tipo custe. de custe. Absolutamente cero. Pregunto, non sei se tamén te a resposta. Dime outra cidade onde por exemplo... Pues estamos ahora creo que somos 14 ciudades, en cuestión de un mes pasaremos a unas 20 y pico ciudades. Valencia. Estamos en Valencia, sí, por estamos exemplo. en León, estamos en Barcelona, Ou Madrid... León, mira, León, que en dimensión son bastante Sí, parecidas. Toledo, Que Soria. diferencia ou que características ten Compostela referente a León? Refírome, cando facedes esta aplicación, que o que hai que salientar? Pois mira que as teño aquí todas, pero non as estuve comparando unhas con outras. Non, pero máis ou menos, Eu así. que proceso bastantes datos da aplicación, Santiago é unha das cidades que ten o maior número de parques de Europa. É un Somos unha das gustazo cidades eso. que temos o maior número de parques. Bueno, pues, Había hai anos unha ruta que non sei se perdeu, non, a ruta non se perdeu porque a ruta sigue existindo, pero que había incluso como un mapa que ti podías percorrer toda a Amendoa dende fora, o sea, podías deixar a Amendoa Sí. fora indo de parque en parque. en parque, sí, totalmente. Indo de parque en Totalmente. parque. De feito, hai algunhas rutas que xa temos, algunhas xa as temos
metidas, outras todavía as estamos pulindo. Porque vos tedes rutas feitas pola Tamén, cidade. sí, exacto. Sí, sí. Dentro do que Tipo, contame algunha. Pois hai, nestes momentos hai unhas 3 rutas. A ruta Ruta do Humus de Conventos de Clausura, que é unha ruta pola cidade que te leva aos distintos conventos que hai en Santiago, a ruta de Extramuros, que vai un pouco por fora, a ruta de Intramuros e a ruta do río Sarela. Son as 4 que temos neste momento moi bonitas. Disponibles, que todavía se están pulindo e que temos unhas cuentas máis que hai que todavía porque lle vai indicando os puntos, digamos que fai lévate os puntos de interés por cada ruta destas. E supoño que haberá algunha información cada vez que Sí, chegas a exacto. algún dos Cada puntos. puntos desos ten o seu punto de interés, é dicir, que dentro da aplicación pois hai pero por exemplo, a ruta dos conventos, non? Entón, chegamos ao convento e temos aí algún tipo de información sobre o convento? Sí, claro. Logo temos un apartado que se chama Que Ver, temos o que son os eventos diarios que hai na cidade, un resumen, porque é unha cidade que xenera tanta cultura, a verdade que sí. Son tantas obras de teatro no mesmo día, tantos concertos. Ás veces sí, ou na mesma fin de semana hai un día, cada día unha cousa diferente. Sí, pero o mesmo tempo en varios sitios sí que sucede. Pero eu sigue pensando nas rutas. Nas rutas. Entonces, por exemplo, hai outro apartado ao lado de eventos que puntos de interés, que hai, pois, creo que estamos uns 90 puntos de interés actualmente e quedan outros tantos todavía por engadir. E se eu chego, por exemplo, pois a Casa Gótica ou a Rúa do Vilar, aí vai me dar a información do que significa a Rúa do Vilar, para que se chama Rúa do Vilar, a ruta en Google Maps que me vai a levar desde onde estea hasta ese punto, fotos desa rúa, vídeos, se os hai, en algúns casos, en algúnas sí que hai vídeos específicos que están en YouTube e que se fai unha ligazón para que se podan ver no momento. O que sí te decir que a batería ben chea, Bueno, hoxe en día ese é o gran handicap o gran problema dos dispositivos, non? Que nos quedamos a media mañán sin batería, pero eso estamos chinos traballando nesto, seguro que de pouco tempo temos a solución. Estaba a pensar que nos estamos a queixar tanto nos estamos a queixar con todo, o sea, temos todo o dereito a queixarnos de que non temos oportunidades, pois moitas veces de viaxar, ou de que estamos nuns tempos complicados como eso para irse de vacacións. Bueno, pois sí, eu non estou facendo un chamamento ao conformismo, estou facendo un chamamento ao positivismo. Que pode ser, de repente, facer algo diferente un sábado, ou un domingo, ou en 2 días de vacacións, pois coller a aplicación e ir coñecendo a nosa cidade. Sí, por suposto. O que suposto. temos ao noso redor, pasamos todos os días por diante dun edificio que non sabemos o que é. A Casa Gótica. Sí, a min tenme pasado en algúns casos de algún familiar, amigo que fixo o camiño de Santiago e logo perdeuse un par de días por Santiago e logo contándome visitei este sitio, visitei aquel e un se queda pensando e dice, espera, que me perdín, onde está eso? É dicir, pois sí, é certo que moitas veces cando vamos a unha cidade imos con ansias de descubrir, de coñecelo todo, en cambio, cando estamos aquí, moitas veces non lle prestamos, igual que os actos culturais, moitas veces hai, pois eso, portas abertas de algún museo, cousas que son moi interesantes, pero que non lle damos ou non lle prestamos atención, porque como temos aquí a catedral, non lle prestamos atención, porque pasamos por ela pois moitas veces o ano por diante dela, entón non nos sorprende, non nos chama a atención. Ou de repente imos a Madrid e facemos unha cola enorme para entrar no Raíña Sofía, por exemplo, para ver algo, e temos o CEGAC que é gratuito e nin pisamos as súas salas. Sí, por suposto. Eso é así, pero bueno, somos así de... Estamos falando con Antonio González, que é un dos responsables, ou é responsable dunha aplicación que se chama App Santiago, que se ocupa de todo o interesante que hai nesta cidade, que se pode ter de balde no seu dispositivo móvil ou na súa tablet. Facemos un parón nesta conversa, imos con outros contidos, seguimos a falar con Antonio. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español,
dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. E hoxe na Libraría Couceiro, 3 libros ben distintos. Isto sempre lle dicía eu a María. Sempre lle dicía que isto demostra que a verdade é que o bruto da literatura galega é do máis variado. A xente que di é que a literatura galega sempre é o mesmo, é que realmente non se paran 2 minutos a ver o que se publica. É que eu creo que realmente quen normalmente afirma eso non coñece para nada a literatura galega. Hoxe temos unha biografía, poesía no máis ubicada na vanguarda máis absoluta e novela negra escrita por unha muller. Sí, outra das cousas que extrañan un pouco na literatura galega é que novela negra, que é un dos grandes xéneros literarios á hora da venta de libros, en galego hai bastante novela negra, pero moi pouquiña escrita por mulleres. Por onde empezamos? Polo que queres, bueno, pois podemos empezar por Díaz Castro. Vale. Un libro escrito por Armando Requeixo, que é un dos grandes críticos da literatura galega actualmente, é un dos grandes coñecedores deste señor, Xosé María Díaz Castro, que é o que se dedica ás letras. Neste caso, Editorial Galaxia ven de sacar un libro de vida e obra. A verdade é que despois de Lois Pereiro e despois de Vidal Bolaño é moi difícil lograr esa penetración no público, non? Que chegue homenaxeado tanto. Sobre todo no público xoven. No público xoven, sí. Díaz Castro, por unha inmensa maioría, é un gran descoñecido. É que é moi curioso, chamoume a atención, porque eu recoñezo, eu non sabía case nada deste home, e grazas ao libro de Armando Requeixo, pois descubrín, por exemplo, que soamente ten unha obra publicada. Sin Nimbus. E despois ten unha chea de obra, de traballo, pero en revistas, en estudos, obras soltas, sin publicar, sí. Moitísimas cousas, e era un home moi culto, que viviu moitos anos fora de Galicia, que é unha das grandes virtudes deste señor, como estando fora, como lle pasou a moitos, seguiu conservando as súas raíces. É moi interesante a vida de Xosé María Díaz Castro e un xeito de achegarnos a ela, un xeito de achegarnos a persoa homenaxeada no Día das Letras Galegas deste 2014 é a través deste libro, desta vida e obra feita ou traballada por Armando Requeixo ao redor da vida de Xosé María Díaz Castro, Letras Galegas 2014. O seguinte, unha das autoras contemporáneas máis importantes que hai na literatura galega ahora mesmo, que é María Reimóndez, narradora, poeta, neste caso, libro de poesía. Activista. Porque moitos a coñecemos a través da súa faceta ou da súa labor implicadas no desenvolvemento, pero tamén hai outra faceta, outra laboura de María, que é a de creadora, non? E entón, a través de Positivas, que leva moitos anos facendo ou traballando nesta poesía de vanguarda. Sí, Lois Pereiro tiña publicado con... Positivas ten xa un catálogo bastante amplio, pero eu considero que polo que é máis coñecido, polo menos no que nós notamos nesta librería, nesta colección de versos de poesía, donde podes atopar auténticas maravillas. Sí, a verdade é que non ten número, pero deben ser unha chea deles, os números de... Sí, ahora xa deben conseguir levar un número importante dentro da colección. Centos de exemplares, pero non de exemplares o sea, centos de exemplares diferentes, de diferentes autores. María Reimóndez, Moda Galega, Reloaded, supoño que sería algo así, poesía de vanguarda da man de Positivas. E para rematar, Elena Gallego, o que viñamos falando antes, que en novela negra galega había moi poucas autoras, e esta muller acaba de sacar esta obra, Sete Cabeiras. Pois en Sete Cabeiras, Elena Gallego conta a historia de Marta Vilas, que é unha xornalista que descobre o cadáver dun motorista aboiando en augas do Porto Vigués do Berbés. Entón, a curiosidade é que ese corpo trae unha figura dun clic de Famóvil, daí ven a portada. Daquel tempo. E este vai ser o fío conductor que o leva a unha serie de asesinatos, aparecen distintas figuriñas, e ten que descubrir pois quen está a cargarse a xente en Galicia. E eu decía a Pablo, bueno, primeiro, Elena Gallego é a autora da exitosa triloxía Dragal. Dragal, en Xerais tamén. Mais para público xuvenil.
e decía ya Pablo que esta portada ten unha curiosidade. A primeira é que se nos metemos no libro xa vemos fotografía da portada, Elena Gallego Abad. Vale, pois é a autora da portada porque eu teño a Elena Gallego Abad no meu Facebook e Elena nunca pon fotos dela. Nunca non hai fotos dela no Facebook de algunha presentación, de algunha cousiña moi... Pero do día a día sempre este personaxe, este clic, o que introduce as fotografías, tipo Elena fai, imaginad, en Nadal, un asado, pois non aparece a mesa da súa casa e da súa familia, non, aparece o asado e ao lado un clip de Famóvil. Por eso fixo moita graza porque a xente coñecemos un pouco a Elena, sabemos que isto ten moito que ver con ela. Elena Gallego Abad, Sete Cabeiras, María Reimóndez, Moda Galega Reloaded e Armando Requeixo, vida e obra de Xosé María Díaz Castro. A verdade, insisto, do máis variado. Eu creo que variedade temos. O que nos faltan son uns poucos máis lectores. Pois ben, hai que animarse a ler máis e a ler máis en galego. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. Os cuidados básicos para cuidar a pel na casa serían uns cuidados durante toda a semana e no fin de semana unhas un poquinho especiales. Vamos a empezar polos da fin de semana. Entón, vamos a poñernos unha bandita, entón vamos a imaginar que nos metemos na ducha. Lavámonos a cara un poquinho, botámonos un poquinho de gel, un gel especial xa para a cara, lavámonos un poquinho a cara con ese gel, aclarámonos ca ducha perfectamente e agora collemos un pouquiño de esfoliante como un graniño de café un pouquiño máis. Esta cantidad aplicámonos o esfoliante por toda a cara, principalmente no mentón, na frente, nas aletas da nariz e na zona da patilla, con máis cuidadiño na zona da meixela. Frotamos empezando pola frente, seguimos pola patilla, seguimos polo cuello, insistimos moito no mentón, nas aletas da nariz, máis suavemente, e agora facemos como se fora, se estendéramos o esfoliante outra vez, mollamos as mans de novo e volvemos a frotar un pouquiño máis intensamente. Seguimos frotando hasta que os granuliños do esfoliante se disolveron por completo. Unha vez que está totalmente disolto, que xa as esferas van facendo efecto de esfoliación na pel, aclaramos ca ducha perfectamente. Xa podemos sair, collemos un pouquiño de tónico, non es algodoncitos, pasámonos o tónico, insistindo nas zonas onde estuvemos esfoliando máis para que arrastre perfectamente todas estas células mortas que pretendemos que arrastre o esfoliante. Entón volvemos outra vez á frente, aletas da nariz, mentón e máis suavemente, agora na meixela. Agora sería o momento de empezar co cuidado específico de cada pel. Se é unha pel xoven, chegaríanos pois poñer un contorno de ollos, unha cantidade así, máis ou menos, estendemos primeiro o contorno no párpado superior e inferior, estendémolo perfectamente, facendo unha masaxiña moi suave e despois vamos a empezar a facer como unha introdución da cremita nas arrugas. Entón, con esta man suxetamos e con esta man vamos penetrando a cremita. En caso de unha persona que ten bolsa de ollos, entonces faríamos un drenaxe de vaciamiento da bolsa. Empezaríamos pola zona externa, para empezar
a vaciar estos líquidos que se foron acumulando hacia estos ganglios que temos aquí por encima da orella. Vamos avanzando un poquinho máis hacia dentro e vamos seguindo con este vaciamiento. Podemos facelo con un dedo ou podemos facelo con 2 dedos. Entonces, como vos sea máis cómodo. Entonces, sintes como vai avanzando estos residuos lentamente, ten que ser moi lento para darlle tempo a que estos líquidos se vayan deslizando e os vamos botando hasta estos ganglios que se van por donde se van a absorber. E agora, para rematar, podemos facer unos toqueteos de relax para relaxar a zona do ollo. Sería a finalización deste masaxe de contorno de ollos. Se a persona ten un pouco máis de edad, entonces utilizaríamos tamén un contorno de labios para traballar o que é as arruguitas do contorno de labios e o propio labio, porque isto daríalle un volumen a toda a zona, tanto contorno como o propio labio. Entonces, traballaríamos así tamén. Na dirección da musculatura hasta a súa total absorción. Isto vai facer que se noten moito menos e que salgan moito menos, por suposto, estas arruguitas de expresión e vai a manter o volumen e a hidratación do labio. Despois, encima, podemos poñer a nosa barrita de labios, se é pola mañá, ou un cacao se queremos, ou a persona que non poña barra. Está o labio preparado xa para calquer tipo de maquillaxe. Acabado se é unha persona xoven, poríamos a cremita. E se é unha persona un pouquiño máis maior, poríamos un sérum. Entonces, traballaríamos co sérum, poríamos unha cantidad así máis ou menos. Entonces, sempre empezamos polo cuello. Traballamos un pouquiño o cuello e co que isto que nos queda nas mans, traballamos agora o que sería a cara. Volvemos outra vez ao cuello. E volvemos outra vez á cara. Sempre na dirección da musculatura facial. E agora, encima de este sérum, poríamos unha cremita hidratante pola mañá e se é unha persona maior, unha cremita nutritiva pola noite. Faríamos o mesmo proceso, empezaríamos sempre polo cuello e seguimos pola cara. Como a cara xa estuvo tratada co seu contorno de labios, co seu contorno de ollos, pois temos que tratar agora moito máis o cuello, que ademais é unha zona que envellece moito máis, porque ten moita menos produción de grasa, é unha pel que hai que cuidar e mimar moito máis aínda que a da propia cara. Por iso sempre temos que empezar todos os tratamentos polo cuello, algo moi importante. Para rematar agora os cuidados específicos da fin de semana, despois das cremitas que acabamos de poñernos, aplicaríamos unha mascarilla que, dependendo do tipo de pel, podía ser unha mascarilla plástica, unha mascarilla de barros ou unha mascarilla que xa vería recortada cos ingredientes adecuados un poquinho a cada problema. Se son problemas moi específicos, utilizaríamos unha ampolla mellor que as cremitas de tratamento, unha ampolla específica. E lembrade que é moi importante tanto os cuidados diarios, pero moito tamén os cuidados da fin de semana. Hoxe estamos a falar con Antonio González, que é o responsable de App Santiago, que é unha aplicación para móviles, para dispositivos móviles e para tabletas, que se ocupa de todo, e cando digo todo, é todo o que nos pode facer falta para vivir mellor nesta cidade.
non? Supoño que ao final é un pouco... Non sei se debe que ir mellor, pero cando menos facilitarnos... Claro. Bueno, porque hai xente que non vive, que ven aquí, o sea, que non vive aquí, pero que ten que disfrutar. Sí, porque entre moitos datos que podemos sacar de aquí, temos a información do tempo, que se actualiza instantaneamente, datos, por exemplo, da población, distancias kilométricas entre distintas poblacións, as festas. En Santiago ten unha ringleira de festas enormes, que ademais están postas a data da celebración. Pero en Santiago tedes incluso as festas dos barrios. Sí, pois sí. Hoxe estamos en... Así me das tempo a buscar sí, incluso pero a ver, en Xaneiro, 22 de Xaneiro, San Vicente do barrio de Marantes. Dime, por exemplo, porque podo mirar algún mes por adiantado. Sí. Sí, por exemplo, en marzo. Hai algunha festa en marzo? Vamos a ver se hai algunha festa en marzo. Igual non hai nada en marzo. Non temos nada. Temos en abril, sí. Abril o 25 de abril, en San Marcos, parroquia de Bando. En San Marcos, as festas de San Marcos. Mira que estupendo. Así que entón, temos a... Entón, por exemplo, pregúntome, claro, que supoño que sí. Temos o 25 de abril as festas de San Marcos. Entón, eu sou un señor que está en Valencia, por exemplo. Entón, lle dou a esa festa, darame algo de información sobre a festa. Sí, por lo temos tamén o punto de interés. E a distancia, non? O sea, incluso supoño que daredes o xeito de chegar. Sí, efectivamente. Si calquera que estea fora, por exemplo, selecciona pois o colexio, mira, a capilla da Fuente da Rúa do Franco, moi visitada, moi concurrida por diante dela, pulsamos aquí, damos a ruta, dende eu estea situado nese momento, o GPS vai me levar... Vaiche levar hasta ese punto da fonte. Que fácil. E hai algún xeito, pregunto, é que non mirei a aplicación, son así, eu preferín ir así a machade e preguntando a... Moi mal, porque xa deberías de ter instalada, probada... Pero casi non che fago as preguntas que se me... Mira, que se hai algún xeito de que os usuarios voten ou... Sí, poden deixar comentarios, tanto nos puntos de interés, de feito, algún erro que a veces o GPS nos cometeu a hora de poñer as coordenadas, pois había unha capela, creo que era a capela da Susana, que non aparecía exactamente onde estaba, senón que aparecía máis abaixo, aparecía máis hacia o Campus Sur. Sí, había unha anotación de un usuario que me indicaba que non estaba correctamente a posición do GPS. Bueno, eso mellor ao final. Eso son as novas tecnoloxías que inmediatamente non tes ti nin que... Sí, hubo unha anécdota que nos eventos que hai que ver cada día, unha obra de... Prometo instalala xa. Así aproveito para fazer un chamamento aos que estean vendo neste momento a que aproben e fagan tamén os seus comentarios de todos os... E que é gratuita. E falabas dunha anécdota, dunha... Sí, de unha obra de teatro que se facía, creo que no Salón Teatro ou no Teatro Principal, non lembro ahora ben, que a puxen ao día seguinte cando tiña un comentario e me poñían de que esa obra fora suspendida por a gripe de un dos actores. Entón, quedei un pouco sorprendido porque algo que pensaba que ao mellor é algo que nin se mira, sí, me sorprendeu porque alguén se molestou a facer o comentario de dicir, oye, no pon que esta obra está suspendida para a gripe dun dos actores. Iso é maravilloso, que haya interacción. Antonio, moitísimas grazas, que siga funcionando así de ben, que se sigan facendo todas as pequenas melloras que estas cousas... Sí, moito por todavía. Ca rodaxe cando se van vendo e que necesitábamos nesta cidade unha aplicación que se ocupara de todo e que nos fixera a vida. Pois nós o que necesitamos é que a xente a use, a disfrute e nos faga comentarios do ben e do mal que atope na aplicación. Xa saben, o que teñen que facer é, primeiro é de balde, o sea, que as cousas de balde, a todos nos gustan as cousas de balde, pois isto é de balde. Promocións. Hai promocións, é de balde. A baixan dende a Apple Store ou no seu dispositivo de Android, a baixan e a proban e van descubrindo moito máis sobre esta cidade. Como decía Antonio, ten promocións. Marchamos, estamos en Santiago Sí, en Correo Televisión. Xa saben, sexan moi felices.